Bueno, outro día, cando un xornalista de TV me chamou para facerme unha pequena entrevista, preguntoume que sentira cando o premio. Eu contestei que a primeira sensación fora de sorpresa, porque supoño que todos os que decidimos mandar unha obra ou unha obriña a un concurso, facémoslo con pretensión e coa esperanza de gañar. Pero tamén pensamos que pode haber obras con moito máis mérito que as nosas, que poden ser merecedoras do premio. Entón, cando nos comunican que nós somos uns premiados, o primeiro que sentimos é sorpresa, por lo menos foi o primeiro que sentí, sorpresa. Logo pasamos os primeiros minutos de euforia, sentín satisfacción e reconhecemento para todas aquelas persoas ou entidades que fixeran posible que un dos meus relatos, dos meus pequeninos relatos, que permanecían no anonimato dun arquivo de ordenador, saíran a apertura da luz. Así que, moitísimas gracias ao xornal de Luz Alegres e ao Centro PEI por esta oportunidade. Moitísimas grazas por este premio. Pero, sobre todo, moitas grazas por convocar estes certames que creo que serven para que os que dedicamos parte do noso tempo a escribir e recibamos como unha especie de incentivo, de ánimo, tantos aqueles escritores anónimos como os que teñen xa obra publicada, tantos aqueles que empezan como os que xa levamos tempo facendo, porque é como se ao recibir un destes premios nos estiveran dicindo: vela aí, o que ti faz tal. E para mí iso é moi importante. Así que, moitísimas grazas. Tamén quería aproveitar esta ocasión para dar grazas ao xornal de Luz Alegres, porque desde fai 6 anos, me parece aproximadamente, nos agarda puntualmente todas as mañás na rúa para contarnos o que pasa na nosa cidade, na nosa bisbarra e no resto do mundo, e para contárnoslo en lingua galega, na nosa lingua, contribuindo así a que o galego sexa un vehículo normal de comunicación